Somos novalumnos do programa de diversificación curricular de terceiro da ESO, porque tivemos problemas en cursos anteriores e traballamos facendo proxectos de investigación como este. Que medidas propón para atender ao alumnado como nós con peor rendimento académico? Bueno, hai que ter máis apoio. Eu creo que na filosofía de vida, a filosofía de vida é dicir, non deixar a ninguén atrás. E esa preocupación é que nos debe levar a todo, non? Se é necesario máis apoio extra fora do horario normal, se é mellor ademais utilizar pois máis contenido práctico, pero a filosofía xeral é non deixar a ninguén atrás, non dar a ninguén por perdido. E eu creo que é unha filosofía que nos envolve desde cativos, que nos envolve na educación, pero tamén que nos pode envolver na vida diaria, non? É dicir, que hoxe haxa xente aquí véndonos nun colexio en Santiago, donde, por certo, hai moitos rapaces e moitas rapazas en Galicia adiante que non teñen esta proximidade de estar nunha gran cidade, nun colexio público, con medios, con recursos, con wifi, con acceso á tecnoloxía. Bueno, hai moitos nenos e nenas que teñen en Galicia non teñen acceso ao que tedes vos aquí, non? Pero si é verdade, a filosofía é non deixar a ninguén atrás, non andar a ninguén por perdido. Por tanto, máis recurso, máis apoio de profesores, unha ensinanza máis baseada tamén no práctico. Bueno, eu creo que hai moitas cosas que se poden facer, si se quere. Na maioría das aulas do noso instituto hai entre 28 e 30 alumnos, facendo difícil para moitos de nós poder aprender. Que propostas ten para que podamos traballar dun xeito máis práctico en proxectos como este, reducindo o número de alumnado por aula e tendo máis profesorado de apoio? Bueno, a verdade é que o que hai que facer é identificar ben, non ter unha forma de facer de recursos de persoas e de materiais de profesores de forma estándar, sino que cada centro, cada unidade debe ter un estudio das necesidades individualizado, non? Por tanto, non estandarizar as necesidades que teñamos que utilizar, non superar nunca os topes e compromar ademais que moitas veces os recursos materiais máis alados persoais son os que necesitamos neste tipo de procesos, non? Por tanto, apostemos pola educación práctica, con máis horas de práctica e a mellor a mesma de teoría, pero definitivamente non superando nunca eses módulos que nos temos marcados, sino que temos que ir á baixa e ás maiores necesidades e o cumprimento delas. Despois dos nosos estudos, que proposta ten vostede para que cando vayamos buscar traballo todos o podamos atopar aquí e non teñamos que ir fora de Galicia a buscalo como lle pasa a xente que coñecemos? Ben, ese é o verdadeiro reto de Galicia, non solamente de aquí de Santiago, sino de Galicia, non? As necesidades de que a xente, cando deixa de estudar e empeza a traballar, teña as posibilidades de ter un traballo aquí. E para iso hai que xenerar oportunidades, non? Eu estes días estou falando moito de que en Galicia temos que apostar pola industrialización, non? É dicir, a industrialización é industrias que traen moitísimo emprego e, sobre todo, en Galicia, non? Que necesitamos de que haxa máis industrias tamén para apoiar o noso sector primario, para desenvolvernos máis e mellor, non? Pensade que nos últimos 15 anos Galicia perdeu 100.000 habitantes, mentres que España ganaba 1 millón, non? É dicir, estamos perdendo población e España gana. Bueno, é como se de repente Santiago desaparecera, non? En 15 anos, non? Bueno, como somos capaces de que a xente non se marche, sino que veña, que se quede en Galicia, e incluso que veña xente de fora, ofrecendo futuro. Como se ofrece futuro? Ofrecendo posibilidades de ter un emprego, de vivir, de ter a capacidade para comprar unha vivenda, vivir sin ter que marcharte, tendo oportunidades para que o que estudiaches sirva e, por tanto, te ofrezcan esas posibilidades de traballo. E iso como se consigue? Con industrialización, con maiores recursos, aproveitando proxectos, inversións. Bueno, esa situación que hoxe, por exemplo, en Santiago hai posibilidades e en outras partes de Galicia non hai, non? Porque en moitos sitios, pensade, pois pequenos que están nunha aldea que, bueno, teñen un colexio ou se pecha ese colexio ou non teñen un centro de saúde cerca, é dicir, non teñen as mesmas oportunidades que pode ter unha persoa ou un rapaz novo que pode ter en Santiago, pero para que haxa futuro ten que haber emprego, capacidades onde un poda desenvolver a súa vida e de quedarse aquí e non ter que sair. Por tanto, hai que reindustrializar este país, non hai outra solución. En canto ás enerxías renovables, no debate, o candidato do PP dixo que prefería as iniciativas público-privadas. En que se diferencia a súa proposta e por que cree que é mellor para o medio ambiente e para Galicia? Bueno, porque apostar polas enerxías renovables é apostar por unha enerxía que temos aquí en abundancia, que é unha enerxía que cumple cos parámetros da transición ecolóxica, é moitísimo máis respetuoso co medio ambiente, deixa ao marxen todo o que é a produción de enerxía de fósiles que efectivamente contamina, que contribuyen a evitar ese cambio climático. Bueno, e ao final Galicia,
que vai ser unha verdadeira reserva climática, leva ese camiño, non? Vedes os problemas que hai no resto de España, de sequía, de cambios climáticos, de temperaturas máis altas. Bueno, pois apostar polas enerxías renovables é apostar por un país mellor, non? E o futuro do país. E o que hai que facer é, efectivamente, que a administración pública, que todos nós sexamos capaces de ordenar esa produción eólica, esa produción de... Somos ricos en auga, en vento, en hidróxeno verde, en biomasa, non? Todo eso produce enerxía e é o que permite, por certo, tamén traer as industrias, non? Para que teñan enerxía. As industrias funcionan con enerxía eléctrica, moitas delas, non? Sostida por esas enerxías renovables que son capaces de relacionarse ao 100% e de ser en sí mismo elas, como dicen, renovación, hai renovación. E, por tanto, nese sentido, a aposta polas enerxías renovables e polo medio ambiente é fundamental. Pero, ademais, o que temos que facer é que esas industrias que veñan tamén tutorizalas, promovelas, dirixilas, que a produción eólica ou a produción hídrica ou a produción de biomasa sexa ordenada pola administración e sexa buscando o bienestar común e o aproveitamento ecolóxico da mesma. Por tanto, aí ten que estar a administración pública, que é a que vixía pois como se fan as cousas, e se fan ben ou se fan mal. Cando imos ao centro médico ou ao hospital, case sempre temos que esperar moito polas citas. Que propostas ten para que desaparezan as listas da garda? Bueno, para que desaparezcan as listas da garda na sanidade pública, que é onde está o verdadeiro problema da sanidade, hai que ter centros de saúde próximos. E volvede outra vez a pensar. Tedes que pensar non solamente en Santiago, que é onde vivides. Pensad en Galicia, pensad en unha aldea que está lonxe de aquí, a 200 kilómetros, pero que está aillada. Esa xente tamén necesita ter asistencia médica. Por tanto, a xente ten que ter, neste caso, un centro médico cerca. E canto fixamos de cerca? Bueno, que ninguén este a máis de 30 minutos de desplazamento dun centro de saúde. E que nese momento, nese centro de saúde, vosotros non o recordáis, pero eu recordo cando chamábamos ao centro de saúde un día, e a mellor nos atendían ese mismo día, senón o día seguinte. Bueno, hoxe, iso non é posible. Hai lista de espera hasta para atención primaria. Por tanto, hai que poñer máis centros de saúde, hai que levar persoal sanitario a eses centros de saúde, ten que haber máis persoal sanitario, médicos, enfermeiras, todo o que apoia en torno a esa atención primaria. E hai que facer que a xente, en menos de 48 horas, poda recibir esa cita pola que necesita, non? Eso é procurar tamén os dereitos da xente con independencia onde viva, porque nós temos un centro de saúde aí cerca. É certo que non nos atenden como nos atendían, pero hai moita xente que vive fora de Santiago. Vedes que falo sempre de o que pasa aquí, pero tamén tedes que pensar o que pasa en outras partes de Galicia, non? Bueno, pois que esa xente tamén teña esa atención primaria, e para iso hai que facer un plan de choque de inversións, hai que xestionar e organizar mellor os recursos e planificar mellor. Hai persoas maiores que precisan plaza nunha residencia e só atopan nas privadas onde o custe é superior aos 2.000 euros ao mes. Tendo en conta que cada vez hai máis maiores en Galicia, que propón vostede para mellorar as axudas á dependencia? Todos queremos que a xente a vez que, a medida que se vayan facendo maiores, e agora temos a xente vive máis anos, e ten mellor saúde en xeral, pero chega un momento en que, estando na súa casa, pois ou ben non pode, ou non quere, ou está solo, ou é unha persoa dependente. Neses casos é necesario que haxa residencias públicas, non? Porque actualmente non se están construindo residencias públicas, hai que construir residencias públicas xestionadas con empregados públicos en boas condicións e, sobre todo, que se podan pagar. Pensade hoxe que salario, que familia ten hoxe disponible 2.200 euros ou 2.500 euros para pagar unha residencia privada, cando as pensións non son non se gana 2.500. A pensión media en Galicia é un pouco por riba 2.000 euros, 1.200 euros, non? Bueno, quen pode pagar eso? Pois moi pouca xente. Por tanto, hai que habilitar residencias públicas onde o custe sea menor e onde efectivamente se cubran esas necesidades de moita xente, pois cando é maior, pois que, bueno, pois deixou de estar na súa propia vida, porque na súa propia casa, pois porque está só ou porque é dependiente, non é autónomo. Se unha persoa é maior, é autónoma, está contenta na súa casa, hai que apoiala aí, non? Con servicios de atención no fogar, con comida a domicilio, pero cando chega o momento de que é dependiente, de que depende de alguén para cuidarse, para vivir, necesita unha residencia pública onde podan atender, e se non se construyen agora, non se pode dar ese servicio de forma inmediata se non as hai, non?
e se non é condenalos a que non podan acceder a unha residencia privada porque non teñen cartos ou porque esa residencia lle vai consumir todos os seus aforros que poda ter nun banco, e cando se acaben non vai a ter unha pensión que poda soportar eses precios, non? Por iso hai que facer residencias públicas. Eu, cando fui presidente de Deputación de Lugo, construín varias residencias públicas e hoxe están funcionando moi ben, e onde a xente non paga máis de 1.200 euros, o que máis paga, non? Creo que o que máis paga sendo dependente e que teña recursos son 1.350 euros. Se non tes recursos e non eres dependente, pagas muitísimo menos. Creo que o mínimo que se paga son 350 ou 400 euros. Por tanto, esas sí que son residencias onde a xente pode estar. E é unha preocupación que cando se é novo non se ten, porque dicimos, temos toda a vida por diante, é tan lonxe eso de ser maior, pero cando empezas a cumprir anos empezas a darte conta de que eso xa está aí. E hoxe en Galicia hai moita xente maior, non? E por eso a nosa preocupación e a nosa atención ten que centrarse neles. Estáse criticando moito o uso que os nenos e a xente moza fai das pantallas, pero nós nas clases usamos portátiles. Que retos principais pensa que hai no presente e no futuro na digitalización en Galicia, tanto na educación como nas empresas? Pois os avances tecnolóxicos hai que incorporalos xa, e canto antes mellor, e na vida educativa, na comunidade educativa tamén, e por tanto non hai que renunciar nunca á utilización da tecnoloxía. O que hai que regular é o uso adecuado dela, non? Pero unha vez máis vos volvo a decir, aquí en Santiago, onde tedes unha rede de internet, onde tedes unha rede de wifi, fronte a outras partes en Galicia onde non teñen acceso, por exemplo, a internet, porque non teñen fibra, se está desenvolvendo ahora o plan para levar a fibra a cada recuncho de Galicia, non? O Goberno de España está trasladando que é necesario que calquer recuncho de Galicia e de España este conectado a través de fibra, non? E, por tanto, poda ter acceso a tecnoloxía, pero hoxe hai moita xente, moitos nenos e nenas que non teñen acceso a esa rede, non? Por tanto, hai que abrazar os avances tecnolóxicos e, evidentemente, abrazalos xa tamén na comunidade educativa e despois tamén regular o seu uso e o seu bo uso, non? Por tanto, non hai que terlle medo aos avances, hai que incorporalos de inmediato á vida educativa a medida que se van a producindo, pero é verdad que temos que tamén socializalos e politizalos máis. Se fora posible no futuro facelo como parte do goberno da Xunta, como conseguiría que todas as persoas maiores conseguiran a axuda gratuita a dependencia e a atención sanitaria inmediata? Pois cumprindo a lei. Hoxe a xente ten que ter unha contestación por parte da administración no mundo da dependencia, me refiro, para as persoas maiores ou aquelas que necesitan ese apoio pola dependencia. Cumprindo a lei, hoxe son 6 meses, pero actualmente hai xente que espera anos para que lle resolvan administrativamente a resolución de ter acceso ás axudas e aos apoios para a dependencia, e iso non pode acontecer. Nun país que somos democráticos e que apostamos pola legalidade, o que temos que facer é cumplila, non? E non pode haber esperas de máis de 6 meses para respostar e darlle unha resposta á xente que o necesita e cando o necesita. Se miramos ao futuro, que 4 ou 5 medidas pensa que son máis urxentes para mellorar o noso sistema educativo? Bueno, sobre todo, creer no sistema educativo e no sistema de educación pública, non? Decíamos ao principio, o lema da acción política en xeral, non solamente na educación, é non deixar a ninguén atrás, non dar a naide por perdido. E iso na educación, eu o reflexo que teño, o recordo que teño do mundo educativo, recordo sempre a profesores, a mestres, a profesoras, e sempre recordo con especial atención e con especial cariño aqueles que non daban por perdido a ninguén, que dos 20, dos 30 ou dos 40 que éramos en clase, pois aqueles profesores que loitaban desde o primeiro polo último, non? Bueno, ese é un mensaxe moi importante tamén despois na vida, non solamente no mundo educativo, sino, bueno, pois no mundo da dependencia, non deixar a ninguén atrás, pois no mundo dos empregos, cando un queda no paro. Bueno, eso é o que, bueno, eu relaciono ca política co meu partido, non? Que é o que ese que nunca quere deixar a ninguén atrás. Hai que invertir máis, non se pode desinvertir na educación pública. Eu só falo da educación pública porque desde a administración creo que é a miña obrigación de respaldar, porque é no que creo nela, e porque foi a que me deu a min todo o que son, as becas, a educación pública, despois o instituto, a facultade, bueno, todo eso veu pola mau da educación pública. E iso que supoñía, pois que había un goberno
que invertía, que facía colexios, que facía institutos, que facía facultades, por tanto, seguir co proceso de inversión e non de desinversión na educación pública. Apostar por medidas como estamos apostando nosotros, recuperar a gratuidade dos libros de texto, non sino obligatorio. Dirá, só é unha medida menor? Bueno, son 500 euros por unha familia, e 500 euros son moitos cartos, non? Bueno, apostar por levar a educación pública non solamente no ensino obligatorio, sino na universidade. Cando empezas podes ter dificultades máis alá de poder ter unha beca, que tiñas unha matrícula gratuita ao primeiro intento no grao, ou cando rematas o grado e queres facer un máster porque tiñas facilidades para poder financiar ese máster, que para moitas familias son difíciles. Eso dentro da filosofía de non deixar a ninguén atrás e non dar a naide por perdido. E iso eu creo que é o que debe acompañar de todas esas medidas, non? A xente nova non está moi interesada na política. Como convencería a xente como nós de que vote ao seu partido? Pois como programas como este, fíjate, falando e non manténdose a marxen. A política o é todo, e te afecta todos os días. Pode ser que non teñas interés pola política hoxe, pero a política toma decisións na túa vida. É a que che permite ter un instituto público aberto, que haxa programas como este, que teñas a posibilidade de ir a unha escola. Todas as decisións na túa vida teñen un soporte político, e tú podes mirar para outro lado e non te interesar, ou si, mirar para ese mundo, interesarte, meterte nel e cambiar a vida para mellor, non? Esa é a ansia da política, ese é o poder transformador que ten a política, e por tanto, pois, cousas como esta que nos relacionemos, non? Que non haxa unha división generacional, non, falar actividades como esta, por certo, non solamente nas eleccións, sino durante a normalidade, axudan moito a unir a vida de que non vivamos de cara de espaldas á política. A política é loitar por un mundo mellor, e nesa loita estamos chamados todos, mozos, persoas que están traballando, xente que está xubilada, todos podemos facer un mundo mellor, e de espaldas o mundo faise e funciona a espaldas nosas. Por tanto, hai que darlle unha oportunidade tamén á política.